poesía é capaz de poñer nome ao impronunciable, ao que non podería ser dito de outro xeito. Tiven a sorte de ser escollida para a plataforma Versópolis a través dunha estrutura que non está no meu territorio, no meu país, sino que se trata dun festival de poesía italiano, e grazas a él tiven a oportunidade de participar xa en dous festivais de poesía, concretamente en Struga, en Macedonia, e agora no Pantin de Poet en París. Versópolis é unha plataforma de intercambio entre poetas europeos e manifestacións literarias distintas, pois todas encamiñadas á promoción da poesía deste continente. E unha magnífica oportunidade, como digo, de axudar a promocionar estes valores emerxentes e tamén da proxección internacional dos mesmos. O espazo do que fornece a plataforma Versópolis significa un impulso extra de promoción, significa esas plaquets que sirven de tarxeta de presentación para novos mercados, para novos territorios lingüísticos, chave de proxectos de traducción maiores naqueles países, e un festival de poesía serve para crear lazos, para enriquecer contactos e para facer máis mesta e máis forte pois esa rede poética na que pois, compartir inquedanzas, compartir preocupacións, loitar tamén por soños comuns e albergar proxectos compartidos. A traducción é a auténtica ponte para a proxección internacional de calquera autor ou autora, e iso é precisamente o agasallo do que fornece Versópolis, a facilidade para que atravesemos esa ponte. Este ano tiven a sorte e a honra de ser convidada polo Printemps de Poet, así que esa foi unha magnífica oportunidade de volver a visitar unha cidade tan maravillosa como a París, e ademais de coincidir con outros compañeiros e compañeiras, colegas cos que se estreitan lazos, cos que se comparten inquedanzas, cos que pois, as redes se fan tamén máis mestas, o contacto máis próximo. Así nos facemos máis fortes para pois, reivindicar melloras no noso sector, para loitar polas nosas melloras, para desenvolver proxectos en común e para sentirnos tamén máis fortalecidos. Un festival é unha antoloxía viva de poesía, diversidade e calidade literaria nas voces dos seus propios, das súas propias autoras. Ás veces somos pequenas illas, podemos tender a sentirnos algo sós nos nosos sistemas literarios, que son pois, os que mellor coñecemos, por non dicir os únicos que coñecemos, e o encontro con outros colegas, outros compañeiros e compañeiras poetas, pois pode servirnos para poñer en contraste as nosas situacións, tamén para detectar os puntos débiles das mesmas, tamén os puntos fortes, e como mellorar algúns aspectos, como enriquecer o noso sistema, como salvar algúnas problemáticas e como facernos fortes a través de compartir esos espazos. O lema do Printemps de Poet deste ano era o ardor. E ese mesmo ardor que temos experimentado pois, noutras facetas da vida, como é a enerxía vital ou mesmo o amor, é o mesmo ardor que temos experimentado tamén como impulso do motor da creatividade. A poesía é para min a linguaxe alternativa. E alternativa a que? Pois aos discursos do poder, a linguaxe tan gastada dos medios de comunicación, a que é capaz de buscar novas formas de pronunciar o que non podería ser dito de outro xeito, a que pon nomes o impronunciable, a que é capaz de reconstruir a realidade e o pensamento dende camiños alternativos.